Bueno, estades todos, sí. Podemos empezar? Sí, bueno, pues vai, vamos a comenzar. Bueno, pois moi bo días a todos e a todas. Moitísimas gracias por en pleno mes de agosto, en plena a mitade do mes de agosto, en 17 de agosto, estar cubrindo pois esta actividade da Deputación que continuou durante estes días, simplemente suspenderon as rodas de prensa, pero continuou e agora pois hoxe xa celebramos a primeira xunta de goberno despois de un pequeniño parón de 2 semanas, en onde se seguiron tramitando os expedientes e unha xunta de goberno, pois a verdade é que creo que moi amplia, moi potente, como así o acreditan en primeiro lugar o número de asuntos tratados e aprobados, 47 asuntos, e tamén a cantidade de orzamento mobilizado que supera ampliamente 1.000.000 de euros, 1.154.000 euros en favor da nosa provincia. Por tanto, eu creo que as dúas cifras, os 47 asuntos e o 1.154.000 euros, casi 155.000 euros mobilizados, pois efectivamente indican que o traballo continúa. Desta cantidade, como sempre, hai dous apartados perfectamente diferenciados que tamén constituyen o obxecto diferenciado da actuación da Deputación e que por un lado é, como non pode ser outra parte, axuda aos concellos, a colaboración, a cooperación cos concellos. Saben vostedes que este mandato, creo que podíamos denominalo como mandato dos concellos, porque é un mandato no que a financiación municipal sufriu unha transformación sin precedentes, tanto en canto aos criterios de reparto, como, sobre todo, tamén a cantidade asignada. Nunca os concellos tiveron tanta cantidade de diñeiro como neste mandato por parte da Deputación. Estamos triplicando as cantidades de anteriores mandatos e, polo tanto, bueno, pois creemos que isto está permitindo, non creemos, sino que afirmamos que está permitindo que os concellos poidan realizar máis obras. Hai que ir a calquera concello, veránse obras promovidas ou por a Diputación, poden realizar máis obras, poden prestar mellores servicios, porque ademais saben non solamente nunha financiación directa, que xa digo, triplica a cantidade existente, como saben, temos dito xa moitas veces, tamén o fixemos no balance recente que levamos a cabo a finais de xullo, pois pasamos de 31 millóns a máis de 105 millóns. Estamos falando dunha cantidade moi importante que acredita efectivamente esa afirmación que acabo de indicar de que teñen máis diñeiro que nunca. Pero tamén temos efectivamente outros, neste caso, máis, decimos que o segundo plan de actuación ou o segundo obxecto de actuación é colaborar ca provincia, non? Neste caso con asociacións, con entidades de tipo social, fundamentalmente ese marcado carácter social que tamén ten esta institución, de carácter deportivo, de carácter cultural, tamén por sobre todo e fundamentalmente, non sobre todo, tamén fundamentalmente tamén pois no ámbito da promoción económica, non? Participamos e estamos moi preocupados na colaboración con entidades, con administracións que levan a cabo actos de promoción económica, ampliación de parques empresariais, que fomenten a instalación de industrias e infraestructuras necesarias para o desenvolvemento económico da provincia, porque sabemos que de aí ven todo o demais, de aí ven o crecemento e de aí ven, por suposto, todo o que permite que a provincia medre, e esta é a nosa maneira de seguir facendo provincia, apoiando os concellos e apoiando, por suposto, a todas estas entidades, xa digo, de tipo social, cultural, deportivo, empresarial, que colaboran neste obxectivo. Bueno, concretamente, algúns datos sobre este primeiro apartado da colaboración con concellos, insisto, desta cantidade que se ten aprobado para os concellos, pois tomamos diversos acordos por valor de máis de 450.000 euros neste caso. Fundamentalmente, pois, destaca a colaboración co Concello de Verín, que recibirá 127.000 euros para a reordenación da Avenida de Portugal. Co Concello da Gudiña concedimoslle tamén 70.000 euros para atender os incrementos da obra do fogar residencial e a Pobra de Tribes outros 60.000 euros para a mellora de infraestructuras viarias. Digo que, por exemplo, no caso do Concello de Agudiña, estes 70.000 euros únense as cantidades que xa se deron nese convenio entre a Xunta e a Diputación para o desenvolvemento de todas estas infraestructuras sociais, residencias, centros de día, eses 17
6 centros que se elaboraron, que están algúns inaugurados, outros a piques, e que en todo caso no mes de setembro estarán todos rematados, engadindo, como recordan vostedes, máis de 500 plazas públicas ás existentes na provincia e a creación prevista de máis de 400 empregos. No caso tamén de Castrelo do Val, aprobamos 2 achegas que suman 86.000 euros, co detalle que teñen na nota de prensa, e tamén as subvencións para o Concello de Bande e para o Concello de Cenlle ou de Carballiño, neste caso, para a festa do pulpo. Bueno, como decíamos, non solamente hai unha transferencia de diñeiro e esta cantidade, como decíamos, que é absolutamente récord na historia desta institución en favor dos concellos, sino que, ademais, se levan a cabo tamén constantemente programas que axudan aos concellos tamén a resolver os diferentes necesidades que teñen. Por exemplo, nesta Xunta de Goberno resolvemos a convocatoria deste ano da subvención destinada aos concellos de menos de 5.000 habitantes para a confección da cartografía digital dos rueiros municipais e a colaboración e colocación de placa de identificación. Saben que isto pode parecer unha cuestión menor, pero é unha cuestión moi importante no ámbito dos concellos, e digo yo por propia experiencia. Como saben, son alcalde de Pereiro e nos temos un problema de dispersión tremendo, un problema de dispersión que agravaba a prestación dos servicios dunha maneira importante, e sobre todo emerxencias e tamén reparto, a empresas de reparto, por esa dificultade de identificar as casas, non? Bueno, pois esa experiencia, e a de algún outro concello, que non era solamente o noso, trouxos a Diputación, e hoxe os concellos, pois o que poden pedir é esta subvención, e agora mesmo resolvemos para 5 concellos, que neste caso Piñor, Vilamartín de Valdeorras, Vilar de Santos, Ribadavia e Avión foron os beneficiados. Eso lle vai a permitir, primeiro, elaborar unha cartografía digital dos rueiros con xeolocalización das propiedades, o cual é perfecto, porque significa que a casa está perfectamente identificada e ademais está xeolocalizada nunha aplicación que se dá a cada un dos concellos. E logo se coloca en todos eles, evidentemente, a correspondiente placa, co cual tamén teñen unha uniformidade, obviamente tamén incluso estética, porque saben que moitas veces, como ocurre en moitos concellos, pois hai placas de diferentes épocas, cada unha do seu estilo, e ao final cada unha cunha numeración. Ahora temos unha numeración clara e unhas placas que de xeito uniforme así o acreditan. E iso, xa digo, é importante para a prestación de servicios. Eu recordan que saben que a miña carencia, ou a miña querencia por querencia por o ámbito das emerxencias, en onde é esencial identificar o lugar onde se sufre a emerxencia para poder actuar, e con isto o temos moi claro. Evidentemente, tendo identificado perfectamente o inmoble, xeolocalizado o inmoble, se pode achegar, e por outra parte, evidentemente, pois tamén esa forma que lle dá unha seriedade ao Concello de ver que todo o Concello está numerado dun xeito claro, e ademais ten visualízase nunhas placas tamén, obviamente, homoxéneas para todos, o cal demostra que esa labor se leva a cabo dun xeito correcto, non? Tamén, por fin, esta é outra pequena axuda que se dá aos concellos, pero insisto que a política da Diputación ten que ser as grandes liñas, pero tamén as pequenas liñas. Outros cos concellos, sobre todo de menor tamaño, nos pedían axudas para a compra de bancos e compra de marquesiñas. Pois tamén era unha liña que en épocas se levou a cabo e que logo se abandonou e que agora recuperamos, e o que facemos é aprobar esa convocatoria para que os concellos podan pedir financiación, onde a Diputación financiará a mitad do custo dos bancos e das marquesiñas, con os límites que teñen todos aí. En definitiva, tamén se trata de, ademais, cun modelo Diputación actualizado, se trata, efectivamente, de dar ese servicio aos concellos que a veces, sobre todo, xa digo, os máis pequenos, que aquí temos concellos moi pequenos, evidentemente, lle resulta hasta gravoso poder adquirir estes elementos que dan comodidade, que dan servicios, sin dúbida ninguna,
aos diferentes as persoas non que viven ali. En definitiva, esta é unha necesidade que, insisto, podía parecer pouca cousa, pero que nos la viñan pedindo os alcaldes, que por fin decidimos, fomos quen de definir un modelo de banco, un modelo de marquesiña, e con elo pois financiar esa compra e financiar a mitade do costo das mesmas, non? Por que facemos isto? Bueno, pois facemos isto porque, aparte de dar diñeiro, o fundamental do gobernante debe ser escoitar os concellos, e ao mellor para un concello grande isto pode parecer unha cuestión irrelevante, pero para un concello de menor tamaño, insisto e repito, é importante. Entonces escoitamos os concellos e damos esas solucións prácticas, útiles e adaptadas á realidade de cada territorio. Bueno, o segundo punto, logo de ver esta cooperación cos concellos, tanto económica como nestas dúas liñas de actuación que acabo de indicar, todo o que é a elaboración de rueiros e placas, e tamén esta liña de financiación de bancos e de marquesiñas, temos a segunda pata de actuación da Deputación, que non é outra que a cooperación con entidades de moi distinto tipo. Esta Deputación, lóxicamente municipalista, profundamente municipalista, porque é o axente fundamental da súa actuación, pero tamén é unha Deputación evidentemente pois implicada cos sectores esenciales desta provincia, e aí estamos as entidades sociais, as entidades culturais, as entidades deportivas, e tamén, o que decíamos dunha maneira moi clara, as entidades económicas e empresariais, porque axudando elas, axudamos, sin dúbida ninguna, a ter máis actividade económica e a ter, por tanto, mellores perspectivas de emprego de calidade nesta provincia, que é o que sempre demandamos. Por suposto, ademais de demandar ás administracións correspondientes o apoio ás infraestructuras, ampliacións de polígono, viais ou a política de vivenda, que tamén se necesita dunha maneira moi clara e que tamén participamos. Pero hoxe no ámbito social, pois mobilizamos 110.000 euros destinados a entidades que levan a cabo unha labor esencial de atención, de apoio á inclusión e acompañamento de persoas e de familias. Así, a Asociación de Familiares de Persoas con Discapacidade Intelectual de Ourense, as PANAS, recibirá 60.000 euros para acometer reformas nos seus centros. A Asociación de Persoas Xordas de Ourense, APSOU, contará con 25.000 euros para o seu proxecto provincial no ano 26. A Asociación de Autismo Apúntaste con 15.000 euros para o seu programa de atención temperá e infanto-xuvenil, e Special Olympics Galicia, 10.000 euros para a súa tradicional convivencia familiar no Carbariño. Todos os datos, insisto, téñenos na nota da roda de prensa. Bueno, o que buscamos con ele é implantar esos servicios de proximidade que resultan imprescindibles para moitas familias nesta provincia, recoñecer a labor profesional e humán destas organizacións. Ámbito cultural. Bueno, frente aos que non apostan por a cultura ou mesmo queren eliminar, en algún caso, hasta algunhas das infraestructuras culturales máis importantes da capital e convertilas noutras cousas, pois nós apostamos por a cultura, lóxicamente, non? Nós apostamos por a cultura e neste caso, pois, facémolo cunha achega nesta Xunta de Goberno de prácticamente 224.000 euros. Diles, case 60.000 son destinados á convocatoria de subvencións para a realización de festivais, ciclos, mostras e outras actividades análogas, e logo damos achegas a agrupacións como a Musical da Limia, a Orquesta Ourensanía, que recibe 40.000 euros para levar a cabo o concerto e a súa actividade, unha orquesta que aporta moitísimo no eido da formación e no eido da representación da nosa provincia, non? Tamén fundacións destacadas como a Florencio Delgado Gurriarán de Valdeorras con 30.000 euros, a Carlos Casares con 26.000 euros, a Curros Enríquez tamén con 26.000 euros, ou mesmo a Fundación Rosalía de Castro, porque tamén somos solidarios ca cultura en Galicia. Por suposto, pois outras tamén como a Asociación Cultural Novo Camiño ou a Fundación Araguanei para diversas actividades. Tamén a Federación Teatral Aficionada de Galicia, FETEGAL, ou a Asociación Cultural Memoria Antigua
así como o Círculo Poético Ourensán. Ven que prácticamente chegamos a todos os ámbitos e nos adaptamos ás peticións que nos fan para levar a cabo multitude de actuacións no eido cultural. Outro das actuacións que levamos a cabo é moi importante no ámbito deportivo. No ámbito deportivo, a veces sempre queda, como no ámbito da xestión municipal, podes quedar obras ou podes quedar actividades ou servicios. Bueno, no ámbito deportivo fomentamos, levamos a cabo programas como Fomento do Deporte por toda a provincia, pero tamén, evidentemente, para eso, pero tamén achegamos fondos para infraestructuras deportivas. Vimos de inaugurar un campo de fútbol máis, como foi o outro día o de Viana do Bolo, no que a Diputación tamén se comprometeu, e chegando, pois neste caso, neste mandato, a un total de 11 campos de fútbol completamente renovados, que, bueno, que nos dan un apoio moi importante para unha rede de apoio moi importante para o deporte base, neste caso do fútbol na provincia, que creemos que é moi importante, que creo que é un esforzo grandísimo para esta Diputación. Pero, neste caso, aprobamos o correspondente, unha subvención correspondente ao Club Náutico de Castrelo de Miño, que recibirá 50.000 euros para o mantemento do Pantalán. Saben que está que Castrelo de Miño, que ese mar do Ribeiro, que é efectivamente ese encoro, bueno, pois aí concentra moitísima actividade deportiva, e tamén turística e recreativa, por lo tanto debemos telo nas mellores condicións, e estamos traballando en mellorar, xunto ca Xunta de Galicia, co propio Concello, as instalacións deste club náutico tan emblemático, que debe dar un salto de calidade para adiante e aproveitar todas estas posibilidades que temos nesa ría de Ourensana, que é o encoro de Castrelo. A Asociación Deportiva Don Bosco contará con 30.000 euros para gasto de funcionamento, os clubs os Gallosos con 20.000 euros tamén para a súa representación nacional. Outras entidades beneficiadas son a Asociación de Amigos do Motociclismo da Peroxa ou o Club Deportivo Córgomo de Vilamarín, neste caso para mantemento do campo de fútbol. Tamén incluímos a fixación das bonificacións ás entidades usuarias da instalación do Pazo de Deportes Paco Paz durante a tempada 25-26. Saben que todas as entidades sociais teñen bonificacións e mesmo prácticamente exencións en moitos dos casos para utilizar eses espazos públicos, e, por lo tanto, continuamos aí. E, por último, como lle decía, un obxecto tamén fundamental está deporte, cultura, ámbito social, pero tamén ámbito empresarial. Moi importante, creemos firmemente nas infraestructuras empresariales, nas infraestructuras viarias, en todo aquilo que ten que ver co desenvolvemento económico da provincia, dada esta posición xeoestratégica que ten esta provincia, a potencialidade que ten a mesma, e por eso estamos reclamando constantemente as inversións tamén en parques empresariais, en polígonos. Próximamente creo que vamos a ter noticias importantes en forma de inicio de obras, como pode ser a do polígono de San Cibrao, a ampliación do polígono de San Cibrao, largamente demandada. Continuaremos con outras noticias noutros polígonos que indican esa constante aposta por ese chan industrial que nos permita asentamento de industrias e que nos están permitindo, pois, recuperar emprego e atraer emprego. Bueno, neste caso, insisto, colaborar cas entidades que levan a cabo a xestión do ámbito económico e empresarial é tamén parte do noso ADN dentro do que buscamos efectivamente pois ese desarrollo. Así, colaboramos co Círculo de Empresarios de Galicia, que recibirá 70.000 euros para colocar a Ourense tamén dentro dese círculo de actuación. A Confederación Empresarial de Ourense recibe 69.000 euros tamén para gasto de funcionamento e para a organización da súa gala. A Asociación Provincial de Talleres de Reparación de Vehículos tamén 55, a TAVE, 55.000 euros para gastos de funcionamento. Eu sempre recordo, ao falar da TAVE, a implantación enorme que ten no seu sector, que ten prácticamente afiliados ou adheridos máis do 95% dos talleres da provincia, o cual reflexa evidentemente que calquera achega, calquera axuda que se lle dá a unha entidade como esta está moi xustificada, porque os beneficiados son prácticamente pois toda a provincia. E tamén 30.000 euros a Asociación de Gandeiros do Macizo Central, tamén sector primario, Agromacén, para asesoramento nun tema moi importante como son as comunidades de montes veciñais en man común da provincia. Son moitísimas, saben que moitas veces teñen
problemas en canto á realización das súas actividades, en canto a levar a cabo as súas funcións, saben que é complicado o relevo nas asociacións de montes veciñais en Mancomún, pero tamén sabemos que ahora mesmo o axeto das mesmas, mesmo dende a posible instalación en moitos casos de novas de enerxías renovables, pasando por, en moitos casos aparecen tamén por nestas asociacións de veciñais en Mancomún aparecen minerais susceptibles de explotación, ou non digamos as tradicionais actividades de pastoreo ou as da propia as propias actividades neste caso de arbolado, de explotación de madeira, non? Entonces, evidentemente, en moitos casos é moi necesaria ese asesoramento, por iso nos queremos colaborar con eles para que fagan as cousas o mellor posible, para que se lle defendan o mellor posible os seus intereses e podan cumplir cos seus obxectivos. E tamén colaboramos ca Asociación de Empresarios Ribeira Sacra Nex, que, que é unha asociación supraprovincial, que tamén colaboran os de Lugo, e que, é importantísimo o desenvolvemento tamén empresarial da Ribeira Sacra e tamén con executivas de Galicia para o proxecto Xerando Redes. Pois, en definitiva, remato. Retomamos a actividade das rodas de prensa, insisto, porque a actividade administrativa non parou, como acaban de ver, para sacar estes 47 asuntos e que a maquinaria administrativa non parou. Retomamos, por tanto, esta actividade xa máis pública que a celebración da Xunta de Goberno cun importante número, como acabo de indicar, de asuntos tratados e tamén importante o volumen de recursos mobilizados. Insisto que máis alá destas cifras que supoñen mellores infraestructuras municipais, mellores servicios públicos, máis atención social, máis cultura, máis deporte, máis dinamización económica e apoio empresarial, así como apoio ao medio rural. Esta cooperación constante cos concellos, ADN, insisto, desta corporación, e co tecido asociativo nas súas diversas manifestacións é a razón de ser desta Deputación. Permítenos achegar a todo o territorio, comprobar as necesidades reais, ser capaces de incidir nesa transformación dos recursos provinciais e levar a cabo actuacións concretas de mellora. Para isto, remato, facer provincia non é outra cousa que escoitar, o primeiro, por eso levamos a cabo e facemos cousas ou levamos proxectos que a mellor non teñen unha cuantía importante, pero para determinadas concellos ou colectivos son importantes, escoitar, cooperar, a Diputación sempre está aí, ofrecer propostas útiles para que todos os concellos e todas as persoas, porque ese é o noso objetivo, vivan donde vivan, conten cas mesmas oportunidades e con mellores servicios. Eso é o que nos move e é o que, modestamente, facemos Xunta de Goberno acción a acción, e é o que hoxe vimos de facer nesta Xunta de Goberno. Por min, respecto á Xunta de Goberno nada máis, e queda a disposición para calquera pregunta que gusten facer sobre a Xunta ou calquera outro asunto, como xa saben vostedes. Gracias. Sí, vamos alá. Bos días, presidente. Bos días. Quería preguntar, falaba vostede agora da cultura, evidentemente a Casa de Baños é un tema que está ahora mesmo de actualidade. Vimos de coñecer que a Asociación Facilital vai a presentar un escrito na Fiscalía ao respecto do proceder. Non sei se viron xa o expediente, teñen alguna información de por que se procedeu ou non se procedeu, e cal é o parecer da súa formación ao respecto. Vamos a ver, creo que neste caso obviamente máis un ámbito, unha resposta máis de carácter político, porque a competencia sobre a protección deste ben de interese cultural lle corresponde á Xunta de Galicia a través do seu servicio de patrimonio cultural. Precisamente ese servicio foi o que fixo que se paralizaran as obras en canto tuvo coñecemento a realización das mismas, e tamén constancia de que non había ningunha solicitude. Evidentemente resulta sorprendente que a resposta a un deterioro que foi paulatino, do que estábamos todos avisados, en lugar de adoptar medidas de protección
antes de que ocurrira, pois o que se fai agora é, parece que ter moito interés nunha demolición mesmo sin as requisitos legais aparentemente. Logo, pois, evidentemente, daremos o beneficio da dúbida. O alcalde di que se gardaron dos elementos susceptibles de protección patrimonial, aínda que eu creo que eso é o que debía haber feito, debía haber empezado por aí, determinar, evidentemente, a través da solicitud da autorización correspondente, cales son aqueles elementos susceptibles de protección e as condicións que se dan os mesmos, e a partir de aí, pois, proceder no seu caso ás medidas que sean oportunas. Eu creo que esas medidas de prevención que se alegan para actuar, esas medidas que poden supoñer un risco para as persoas, se debían haber adoptado antes, non se debía haber chegado a esta situación. Pero ben, unha vez que se chega e hai esta situación, pois o correcto é seguir os procedementos que se señalan a tal fin e están perfectamente marcados por un nivel de protección que non é outro que solicitar a autorización correspondente da administración competente, que xa digo é a Xunta de Galicia a través da Dirección de Patrimonio Cultural. Bueno, non nos extraña esta maneira de actuar, xa digo, sempre a rebufo, sempre como unha resposta a unha situación de deixadez previa de falta de planificación, e desde logo isto non pode ser ningunha esta situación de risco non pode ser unha excusa para actuar sin o procedimento previsto a tal fin, e para iso, pois o que fixa a Dirección Xeral de Patrimonio foi, evidentemente, actuar promovendo a paralización das obras, garantindo, evidentemente, a protección daqueles elementos que son dignos de protección e a partir de aí pois, pode haber actuacións, como o que di desta asociación que plantea unha denuncia, eu desconozco agora mesmo, ante Fiscalía. Bueno, pois, obviamente é unha das posibilidades que hai cando un non sigue os procedementos legalmente previstos. En todo caso, o que se debería haber feito aquí, o que deberíamos facer con elementos patrimoniales catalogados como estas, é evitar o seu deterioro, promover a súa recuperación e poñelo ao servicio dos ourensáns. Isto é o que se busca máis, se encima ainda ten un componente, neste caso, pois de termalismo, que é algo tamén singular. Por lo tanto, tamén é importante actuar aí con ese recurso e que os inmobles que están postos ao seu servicio. Dende logo, neste caso, desde o partido que presido, reclamamos que se explique que este proxecto que se está executando, que informes tiñan, que autorizacións tiñan no seu caso, e sobre todo que é o que se vai facer con este inmoble, que destino se lle pretende dar a este inmoble. Isto todo se promoverá dentro do ámbito, lóxicamente, da política municipal, que é o ámbito no que corresponde este debate. Que máis? Bueno, non sei se o compañero que intervese non. Tamén durante estes días conocemos que o Tribunal Administrativo ordenou a anulación da concesión do autobús, que vai a supor isto para o transporte metropolitano, que parecía de novo que se puña en marcha. Bueno, efectivamente, aquí hai que decir anulouse o Tactal, pois, entendeu por unha serie de motivos que constan na propia resolución e que todos coñecen, decidiu anular ou retrotraer o procedimento a un momento inicial no que deben ser obxecto de valoración pois outras propostas que foron rexeitadas e, por tanto, pode variar, obviamente, o conteñido da resolución da adxudicación. Bueno, non é unha boa noticia, pero, sobre todo, eu creo que moitas veces máis, porque, obviamente, erros, eu aquí tampouco quero erigirme en campeón mundial da tramitación, porque obviamente todo o mundo nun procedimento pode ter erros de tramitación. Eso non quero decir. Moitas veces é como se enfocan. Bueno, pois se tes un erro na tramitación e hai alguén que o primeiro é escoitalo, porque xa houve alegacións administrativas pois que che permiten escoitar e valorar esas aportacións. E en segundo lugar, dende logo, pois afrontalos con humildade, de decir, bueno, pois, oye, se cometín este erro, o que teño que facer é retrotraer o procedimento, cumplir o que se manda e reaccionar desa maneira. En canto a tramitación, pois efectivamente non é unha boa noticia, non axuda, obviamente, mentras non este adxudicado
non é unha condición imprescindible, pero mentre non este adxudicado o contrato, pois non axuda. Pero tampouco digamos que impide totalmente, non vamos a facernos aquí tampouco, pois, efectivamente, afirmacións que non son correctas. Por lo tanto, nos intentaremos continuar co transporte metropolitano nas súas distintas versións, non? Na que estamos traballando tamén, e na que se apunta, porque se non temos unha opción teremos que ter outra, que sería esa opción dese transporte metropolitano xunta, ca novidade, promovido pola Xunta, ca novidade de que noutras épocas non foi aquí, pero agora si o alcalde di que está disposto a facer a parte que noutros momentos non fixo, que era ese acordo ca Xunta para que, evidentemente, os transbordos se poidan facer sin coste pos usuarios do transporte da Xunta e, por tanto, pode ser un transporte auténtico. Son as dúas liñas nas que vamos a traballar. Que máis? Sí. Sí, bueno, todavía estamos en el mes de agosto, pero sí. Digamos que en septiembre comenzará el curso político. Quedan unos meses para las elecciones, queda de mandato. Me gustaría comentarse un poquito la hoja de ruta de la Diputación de cara, pues, me imagino que intentarán aprobar los últimos cursos. Sí. ¿Cuál es su idea? Sí, vamos a ver, a folla de ruta da Diputación é facer o que estamos facendo hoxe, traballar hasta o último día do mandato en condicións ordinarias, vale? Creemos que o podemos facer e creo que o estamos facendo. Entonces, vamos a ver, hai dous escenarios, un escenario no que haxa colaboración, como houve hasta ahora, e penso que debería habela, sobre todo no eido económico, podemos facer unha modificación probablemente no mes de outubro, unha última modificación no mes de outubro que nos permitirá achegar facer unha última chega que incrementará todavía máis a cantidad de diñeiro que teñen os concellos e por outra parte nos vamos a presentar os orzamentos. Obviamente, os orzamentos, por que? Porque o pilar fundamental dos orzamentos, ademais do funcionamento da casa, é o pilar fundamental, sin dúbida ninguna, é o Plan Cooperou. Plan Cooperou que, de acordo co aprobado xa no ano 19, que nós respetamos totalmente, suporía dotalo con 1 millón de euros máis e chegar aos 20 millóns de euros do Plan Cooperou, sin perjuízo de que, dado que é o último ano, pois abrímonos a calquera tipo de negociación e para que os concellos sigan tendo ese diñeiro. Alternativa, pois, bueno, serían os presupostos, uns orzamentos prorrogados, que non pasaría absolutamente nada por ter uns orzamentos prorrogados desde xaneiro hasta maio, que sean as eleccións, e que gañe, pois, fagan uns orzamentos novos. Se gañamos, nós teríamos orzamentos xa feitos e sería aprobalos inmediatamente se non tuveramos antes maioría para aprobalo, pero eu creo que non hai ningún motivo para que esta institución non siga funcionando con total normalidade, de acordo cos parámetros que hai. Vamos a continuar a funcionar con total normalidade. De acordo? Nada máis? Nada máis? Moi ben, pois oye, benvidos, benvidos vos tamén, que vos toca xa traballar, así que xa nos veremos agora todos os lunes se vos queredes. Habrá, por lo menos, dámonos algo de material.